ao meu rincón de lectura. Chámame María e hoxe vou vos presentar o último libro que lín. Titúlase Esta noite iré ir a verte e é o libro obrigatorio de terceiro da ESO. Agora vou vos presentar a ficha bibliográfica. Ficha bibliográfica. Título: Esta noite iré ir a verte. Autora: Beatriz García Turnes. Editorial: Galaxia. Colección: Costa Oeste. Fecha de publicación: 18/6/2021. Lugar de publicación: Vigo. Número de páxinas: 198. E esta é a portada. E esta é a autora. Beatriz García Turnes naceu en Santiago de Compostela en 1973. Estudou Filoloxía Galega na USC. Como narradora de ficción deuse a coñecer moi nova e foi premiada en 2 ocasións polos premios Minerva. É coautora dun dicionario galego-castelán. A súa primeira novela foi Val do Amor e a súa obra máis reciente é da que vos vou a falar hoxe. E agora pasamos co argumento. Branca é a neta de Isabela e ten que facer un traballo sobre a historia da educación en Galiza e para iso decide falar coa súa avoa. Pero ela pide que lle deixe uns días máis para aclarar as ideas. Ela aprobou as oposicións en 1964 e ese mesmo ano trasladouse a Brandeira para comezar a dar as clases. O que ela non espera é todo o que lle vai a suceder. Dende a mirada misteriosa e penetrante da súa alumna Tareixa, amiga e curandeira, que é a avoa da súa alumna, tamén chamada Tareixa, a morte dunha veciña uns días antes da súa chegada e unhas luces espeluznantes que aparecen na noite, ao final só decide contarlle o importante e esencial á súa neta para o seu traballo, esquecendo todos eses sucesos misteriosos. Temas tratados: Brandeira, misterio, mestra, alumnos, alumnas, meiga, estudos, mirada misteriosa, analfabetismo, guerra civil, casa abandonada, grego. A historia comeza no presente, pero cando a mestra lembra na época na que daba clases, ocorre no 64. O mesmo pasa co lugar. Mentres que estaba dando clases vivía en Brandeira, pero non especifica onde vive actualmente. Este libro gustoume moito, o vocabulario é moi fácil de entender, por lo tanto a súa comprensión é fácil. Aproveito para dicir que o libro lévate do pasado ao presente, comeza no presente falando coa súa neta e remata tamén no presente falando outra vez coa súa neta e despois, durante o resto do libro e o pasado, falando nos seus anos de mestra. Eu creo que o libro está ben para a nosa idade, para coñecer como estudaban outros nenos naquela época, en que condicións, entón eu o recomendaría para nenos da miña edad. E ademais porque o libro está publicado na colección Costa Oeste, que para nenos da nosa idade.